A 55ª edición do concurso Exposición da Camelia foi todo un éxito. Máis de 7.000 persoas asistiron esta fin de semana ao recinto feiral unidos por unha paixón, as camelias. Sí, a verdade é que a camelia, decíao antes, como xenera idolatría. Todos os que entran neste mundo da camelia, sobre todo da flor, pois son fans absolutos. Entón entran e van ás exposicións, expoñen, van a velas, son auténticas, as persoas todas auténticas expertas. Camelias de todas as cores e de todos os tamaños, pero soamente unha fíxose co premio de ouro, a de Eusebio López. O que temos é que temos plantas moi grandes, permítenos coller flores sempre en moi bon estado. Despois, o traballo do día anterior non se ten en conta, quizá que seña máis importante que a exposición en sí. Quer dicir, o recolectar ben as flores, que non se che marquen, transportalas, mantelas ben. Entonces a planta mantense moi ben para que a hora de o xurado valorar, pois tes a planta moi ben. A Deputación de Pontevedra quiso demostrar neste evento que a camelia é moito máis que unha flor e que os seus usos son infinitos. O que máis sorprende é o té. Cada vez máis xente sabe que non hai unha planta do té, senón que a planta do té é a camelia e que todo o té se fai de camelia. Pero cada vez sabe o máis xente, pero sí que de entrada aquelas persoas que non o saben sorpréndelles porque todos pensan que é outra planta específica de té. Bueno, sobre todo o que máis divulgado está é o aceite de camelia, non? Aceite para cosmética, sobre todo papel, é un aceite moi bo. E tamén pois para outras cosas o té o té precisamente de camelia sempre obrigatoriamente e moitos usos que ten a camelia. Durante toda a fin de semana, os asistentes puideron desfrutar de 2 xornadas técnicas, tamén da presentación do libro editado polo Goberno Provincial, Xardíns históricos na provincia de Pontevedra, e incluso tiveron a oportunidade de saborear a camelia. A camelia, unha cousa que ten que é fácil non é ningunha venenosa, entonces a partir de aí ti podes facer as probas que queiras, sin medo a que che faga daño. Pois eso, mostrar que podemos facer algo máis con ela, é dicir, pois que a xente sepa que eu era o primeiro que antes de meterme neste mundo que non sabía que todos os tés salen da camelia. Entonces, pois se podemos producir té en Galicia contando que o té é a segunda bebida despois de agua máis consumida do mundo, pois sería importante para Galicia. A flor do inverno demostrou ser tamén un elemento turístico que atrae a miles de persoas, porque, sen dúbida, as camelias máis fermosas do mundo están nas Rías Baixas.